exposición que recolle fundamentalmente o movemento feminismo galego, o movemento feminismo de base, a nosa historia de loita das mulleres, a loita das galegas e dos galegos que se sumaron a prol da igualdade dos direitos entre homes e mulleres. Non só os logros que conseguiu son importantes para as mulleres, senón que o son para a sociedade toda. Pensamos que tamén os homes ganamos cando avanzan os dereitos das mulleres, cando avanza a igualdade, facemos tamén chamamentos para que os homes tomen este tipo de loita, este tipo de reivindicacións como propias, porque estamos convencidos que ganamos todos. Dos meus cabezales tornas facendome mofa. Estamos recoñecendo a importancia das mulleres que pelexaron, as mulleres que ao longo do último século e medio deixaron a súa vida centrando a súa actividade en lograr os direitos que hoxe en día as mulleres na actualidade pois podemos disfrutar. O vento que zoa, si cantan